Boas noites. Manifestacións hoxe de novo en contra do copago de medicamentos de dispensación hospitalaria. Entidades como a Iniciativa Galega pola Gratuidade da Sanidade, fundada polo alcalde de Río Torto, Federico Gutiérrez Estoa, sosteñen que o novo copago non é unha medida económica, senón ideolóxica, que pretende facer da sanidade pública un negocio. Esta plataforma, igual que a outras como a SOS Sanidade Pública, manteñen que o copago é unha medida irracional e inxusta, xa que afecta na maioría de casos a pacientes con enfermidades graves como o cancro. Así, as entidades convocantes pídenlle á Xunta de Galicia que se una ao camiño seguido por outras comunidades autónomas e que non aplique o copago ou, cando menos, que sexa o propio goberno autonómico o que asuma os custos desta medida. Tamén lembran que tan só Aragón e Galicia parecen en disposición de aplicar este novo copago. Estamos nun momento puntual en que a maioría das comunidades autónomas españolas decidiron non implantalo e estánlle facendo frente ao goberno central para que iso non se leve adiante. Sin embargo, aquí en Galicia temos unha conselleira e un presidente moi volcados nas directrices de Madrid e, polo tanto, están empeñados en impoñer o copago hospitalario por riba de todo. Parécenos prexudicial para os doentes, para nós mesmos que somos traballadores e traballadoras do Sergas, pero tamén usuarios e usuarias. Pensamos que unha das causas fundamentales de que os tratamentos non se cheguen a seguir e, polo tanto, se incrementa o sufrimento da poboación, pode haber incluso problemas de saúde pública en enfermedades que deberían ter tratamento e que non o teñen porque os doentes non poidan pagalo, co cal manifestamos unha vez máis a nosa máis absoluta protesta. Todos os dereitos que tiñamos en pouco tempo non nos están quitando, estamos vendo a edade de la piedra, ou de pedra, ou como se diga, vamos, que non se pode consentir, que a xente ten que salir á calle, que está como con medo, teñenos amedrantados que non salen e están nos contando mentiras todos os días. Dicen que non hai recortes, está morrendo xente por culpa dos recortes, eso non nos lo están dicindo. Están quitando todo os pensionistas, que non nos están subindo a pensión, que é mentira que non la suben, que nos están subindo outras cousas máis, o 20, 0, 25, eso non é nada. A mí subiron un euro, un 20, 40 céntimos. 40 céntimos ao mes, xa podo comer. Vamos a ver. Entonces, que? A xente hai que salir. Non se pode consentir o que están facendo. Están nos cobrando os medicamentos, xente que ten que decidir se comprar unha barra de pan ou comprar o medicamento. Están dicindo que non é verdade iso. Non fa máis que mentira, ven a mentir. A Universidade celebrou hoxe o seu patrón, Santo Tomé de Aquino. O acto tivo lugar na Facultade de Humanidades do campus de Lugo e nel estiveron presentes o reitor da USC, Juan Casares Long, e outras autoridades do mundo universitario. Tamén numerosos cargos políticos como o alcalde de Lugo, José López Orozco, e o subdelegado do goberno, Ramón Carballo. Non faltaron tampouco outras personalidades do mundo económico e social da cidade, como a adxunta á presidencia de El Progreso, Blanca de Cora García Montenegro. Antes do acto, o reitor da USC, a preguntas dos xornalistas sobre as eleccións ao reitorado que terán lugar este ano, dixo que el sempre está con forzas, pero tamén sinalou que dará a coñecer a súa postura cando estas se convoquen. Sobre a fusión da aula de produtos lácteos co Cetal, dixo que é posible e que a aula, dependente da universidade, xa fixo todo o que está nas súas mans. Eu penso que posible, sería o ideal. A Universidade fixo todos os esforzos e agora correspóndelle o Ministerio, que é o que ten a última palabra, pois a chegar ás posturas. A nosa é unha universidade laica e nese mundo nos movemos. Que eu saiba, non sei se se referiría ás universidades privadas do ámbito da Iglesia, imagino que teña que ver con eso. A nosa é o que conservamos son as tradicións de 500 anos. E iso tamén é moi importante nos tempos que vivimos de globalización, que a identidade propia das universidades se conserve como tal. Eu sempre estou con forzas, eu son un corredor de fondo.
Doutra banda, en clave municipal, hoxe os populares valoraron a presencia do Concello de Lugo en Fitur. Encarna Amigo cree que foi unha oportunidade perdida de promocionar turísticamente a cidade. Pues venimos de Madrid, de la muestra de Fitur, en la cual el Concello de Lugo estuvo presente, y lo que más nos llamó la atención es que entre los folletos que había, unos folletos deslavazados que promocionaban Lugo, pues había museos como el de San Roque o el de Portamiñá, que llevan varios años cerrados y se estaban promocionando. Incluso pues otros museos como el MIL, en el que invertimos tanto dinero y que tanto promocionamos, pues no había ninguna información de este museo. La Puente Romana, en la cual diferentes administraciones han invertido bastante dinero, pues tampoco estaba promocionada, o también las distintas ventanas arqueológicas que en los últimos años se fueron abriendo, tampoco había promociones. Y es curioso porque dentro del Museo de Portamiñá, que durante años estuvo el monolito fundacional de la ciudad, pues sigue dentro de este folleto, cuando todos sabemos que este monolito tan importante ha sido trasladado al MIL, porque un museo como el MIL evidentemente había que dotarlo, y entonces se hizo un expolio de los museos de Lugo para rellenar este espacio. Y, oh curiosidad, el MIL no aparece dentro de la muestra que había en Fitur. Pensamos que, bueno, pues ahí el gobierno confunde el promocionar el turismo con el ir a hacer turismo a otros sitios, y no solamente en Fitur. Y el hecho de hacer un libro con todas las cosas que tenemos en Lugo, que tenemos una ciudad preciosa, que tenemos museos, que tenemos ventanas arqueológicas, tenemos mucho para vender, pues pensamos que si nosotros hiciésemos un libro con todas las cosas que tenemos, un pequeño folleto, pues no nos perderíamos nada, y eso haría que gente viniera a la ciudad. Evidentemente el turismo creció, y nosotros estamos muy contentos con que el turismo haya crecido en Lugo en los últimos meses. Pero tenemos que ser conscientes de la riqueza arqueológica que tenemos, de que tenemos unas murallas de 2000 años, de que dentro y fuera de murallas tenemos restos, y todo esto tenemos que venderlo y tenemos que promocionarlo. Sigue desaparecido o veciño de Ribadeo de 34 anos que desapareceu na madrugada do domingo cando ía supostamente a mariscar na zona de Rinlo. O dispositivo posto en marcha para tentar localizalo sí que atopou varias pertenzas súas nun acantilado, entre elas unha bicicleta, roupa e unha lanterna. A súa búsqueda comezou onte pola tarde. O dispositivo está formado por efectivos de protección civil e dos corpos e forzas de seguridade do Estado, así como por medios aéreos e marítimos coordinados por Salvamento Marítimo. E hoxe Galicia está de novo afectada por unha borrasca. Toda a costa galega estivo hoxe en alerta laranxa por ondas de ata 8 metros. O interior tampouco se libra do mal tempo. Ourense e Lugo estiveron hoxe en alerta amarela por nevadas por enriba dos 900 metros. Para mañá, este novo sistema frontal deixaranos chuvias persistentes. A cota de neve situarase nos 1200 metros, pero baixará ata os 700 pola noite. Segundo Meteo Galicia, as temperaturas manteránse sen cambios en toda a comunidade, agás en Lugo, onde baixarán ata os 5 graus. Ademais, a provincia lucense tamén estará en alerta amarela por refachos de vento que poderán alcanzar os 100 km por hora. Comezamos os deportes falando de baloncesto. O Breogán perdeu ante o líder, o Andorra. No lado positivo, o Ensino non tivo problemas para gañarlle ao Celta. O Breogán non puido derrotar de novo o líder da Deco Ouro. O Andorra foise de Lugo cunha vitoria
que o deixa como líder destacado e, salvo hecatombe, será o equipo que remate a Liga na primeira posición. O partido deste sábado foi un gran espectáculo, no que a garra do Breogán non puido coa calidade e a solidez do que é o mellor equipo da categoría e seguramente mellor que varios equipos da Liga ACB. Neste duelo, o Breogán a piques estivo de superar o conxunto de Joan Peñarroya, pero o desastroso acerto dende máis aló da liña de 6,75 dinamitou as posibilidades de vitoria dos celestes, que asinaron un paupérrimo 6 de 31 en triplas. Malia ese lastre, os lucenses sempre estiveron dentro do partido e con opcións de vitoria, sobre todo grazas ao alento que lle deron durante os 40 minutos os xiareiros breoganistas, que unha vez máis amosaron que son unha das mellores afeccións de España. Agora os lucenses xa teñen que pensar únicamente en clasificarse na mellor posición posible para os play-off, malia que hai unha pequena esperanza, xa que non se perdeu o averax cos andorranos. Tras o encontro, o técnico visitante Joan Peñarroya salientou o gran partido xogado polo Breogán e asegurou que a súa vitoria tiña moito mérito polo duelo xogado polo rival. Sabíamos dónde veníamos, ante el rival que jugábamos, y el partido ha sido como más o menos intuíamos que podía ser. Creo que hemos demostrado carácter, creo que hemos estado dominando la mayor parte del partido en el resultado, no todos esos minutos el ritmo del juego como nos gustaría, pero creo que hemos tenido un control sobre el resultado más o menos bueno, y al final pues bueno, casi también hemos hecho casi todo para ponernos en problemas, unido a la fe ciega que ha tenido un equipo como Breogán por luchar hasta el final. Creo que hemos empezado bastante bien el partido. Nos ha costado ahí anotar a los dos equipos. Nos hemos permitido, entre comillas, hay muchos lanzamientos de triples en ese primer cuarto y solo entra en el último segundo de David Navarro. Creo que entre los dos equipos hacemos ahí uno de 17 triples o similar. Nosotros apostábamos por cerrar el juego interior de Breogán y yo creo que hemos cumplido bastante nuestro objetivo a lo largo del partido, si bien es cierto que hemos tenido algún problema ahí en rebotes ofensivos y en situaciones sobre todo con Almazán. Pola súa banda, o Durán Maquinaria Ensino pechou unha gran primeira volta de campeonato, a mellor da súa historia, na que asinou 10 vitorias e unha soa derrota. O triunfo desta xornada case non tivo historia. As de Javi Muñoz sacaron a pisonadora unha vez máis e xa no primeiro cuarto deixaron o encontro case sentenciado. Con este resultado, as lucenses mantéñense no trío de cabeza, empatadas con Ferrol e Cáceres, e cunha espectacular xeira de 7 vitorias seguidas. Mención especial para Vero Matoso, que neste último encontro asinou 24 puntos e un total de 42 de valoración. O Lugo venceu pola mínima o Barcelona B, así puxo fin a unha xeira de 3 meses sen gañar no Anxo Carro. O gol do triunfo marcou nunha vez máis Renela. Importante vitoria do Club Deportivo Lugo ante o Barcelona B. Moitos son os motivos que resaltan o valor dos 3 puntos. Enlazar 2 vitorias despois de moitas xornadas en facelo. Por fin a unha xeira de 3 meses en gañar na casa, recuperar sensacións, pero realmente importante é a distancia que se colle cos postos de descenso, xa que de non ter puntuado nas 2 últimas xornadas, os de Setién caerían en postos de descenso. Ante o Barcelona B, os roxibrancos saltaron ao campo, sabedores da importancia da vitoria, polo que non deron opcións ao rival. Donde o primeiro minuto dominaron o balón e o xogo e xa na primeira parte gozaron de boas ocasións para estrear o marcador, pero tiveron que agardar ata a segunda metade cando Renela aproveitou un gran centro de Manu para asegurar os 3 puntos. Agora os de Setién xa se preparan para visitar o Xaén. Despedímonos
deixámonos coa mostra de Nuria Pena que se pode ver na Galería Isco, pero lembren que poden manterse informados a través do xornal El Progreso e do portal do Grupo El Progreso galiciae.com. Que teñan moi boa noite. Vémonos mañá.